Benvido, benvida a Vídeos Vos. No día de hoxe vamos a ensinar un dos mellores monumentos que podes visitar na cidade de Lugo. Esta é a Catedral de Lugo. Estímase que a primeira igrexa foi construída xunto coa muralla de Lugo no século I, no mesmo emprazamento da actual. A catedral presenta varios estilos: románico, gótico, barroco, renacentista e neoclásico. Isto débese ás restauracións que lle foron facendo ao largo dos séculos, xa que en cada época a moda era distinta, destacando sobre todo a mellora do século XIV debido aos danos dos terremotos de Portugal. Vamos, algo que hoxe en día non se pode facer, porque ti arreglas unha casa vella de pedra con materiais actuais como bloque ou ladrillo e chamanlle feísmo, pois se facía daquela, chámaselle catedral. A fachada principal corresponde a un proxecto de estilo neoclasicista, de finais do XVIII, cuxo autor foi Julián Sánchez Bort, e a conclusión foi a finais do XIX, co remate das dúas torres. Tendes na descripción links a páxinas web con máis información por se desexades profundizar. O seu interior, a verdade, é unha pasada, impón moitísimo, pero se ademais tendes a sorte de vivir unha misa cantada como se está escoitando agora mismo, é espectacular. A catedral presenta unha planta de cruz latina, varias capelas, como a do Pilar, a de San Froilán, 3 naves, cruceiro e girola con 5 capelas absidiolas. Sen duda, destaca a capela da Virxe dos Ollos Grandes, posto que esta obra é un dos mellores retablos do barroco galego. Está feito en pedra policromada e dátase a súa creación entre os séculos XII e XV. A capela maior presenta un magnífico retablo de Cornelis de Holanda, obra renacentista que é unha das xoias da escultura galega do século XVI. Ademais, na bóveda, pódese desfrutar dunhas incríbeis pinturas de José Terán. O coro, construído por Francisco de Moure a finais do XVII, conta con sillería de 27 postos no nivel inferior e 37 no nivel superior. Na parte superior, pagando soamente 6 euros, pódese visitar o museo, o cal aconsello encarecidamente, non só por todo o que se aprende, senón tamén por colaborar coa boa preservación da catedral. Un elemento que chama a atención é unha talla da Virxe dando o peito a Xesús, posto que esta é unha imaxe moi difícil de atopar. Como curiosidade, non hai uns baños públicos como tal, pero pedíndolle permiso na sacristía, déixanche pasar aos baños dos sacerdotes, nos cales te sintes observado por Xesús mentras os usas. Finalmente, pagando un pequeno suplemento, pódese acceder á torre, acompañados dunha guía que explica xenial todos os detalles. Ademais, podemos desfrutar dunhas vistas de 360 grados da cidade. A catedral conta co privilexio papal de exposición permanente do Santísimo Sacramento. Isto ven sendo que Deus está sempre na catedral. Basicamente, cando se fai unha misa, chámase a Deus para que se presente ali durante o momento da ceremonia, perdoe os pecados e ao rematar se vaia. Pois ben, na Catedral de Lugo está sempre. Teñen a Deus ali as 24 horas a traballar sen descanso, nin siquiera 20 minutos po bocadillo. Por isto se coñece a Lugo como a cidade do Sacramento. Estas imaxes graveinas durante unha visita no Ars de Lucus, por iso as persoas van cos traxes típicos da festa. Debería ser obrigatorio vivir o Ars de Lucus polo menos unha vez na vida. Así que, se aínda non tiveches a sorte de ir, sen duda marca no almanaque as datas da próxima edición, porque che aseguro que non te vas a arrepentir.
Se che pareceu interesante este vídeo, non olvides deixar o teu like e non dudes en comentar calquer tema que non se mencionase, para que lle sirva de axuda ás persoas que vayan visitar a catedral no futuro. Así como tamén recomendacións de máis lugares de Galicia interesantes que che gustaría que ensináramos. Deixámoslle tamén a playlist cos mellores lugares de Galicia para visitar. Moitas grazas por ver Vídeos Vos.